A Deputación de Pontevedra converteu en gala a presentación do seu programa do 8M, un acto, dixo a presidenta provincial, á altura das reivindicacións que lanza o seu goberno en materia de igualdade. Queríamos facer unha presentación ao grande, porque todo o que ten que ver coa igualdade nesta administración é o máis grande, é o noso maior compromiso. O noso maior compromiso é a loita, porque nós, as mulleres, ocupemos todos os espacios, porque son nosos, porque nos corresponden. Nesta ocasión, o eixo do programa é a reivindicación da axenda da paridade, indispensable, dixo Carmela Silva, para chegar a unha igualdade plena. Para iso, deseñaron un amplo programa que se espallará ao longo de todo o mes de marzo. Presentamos, como sempre, unha programación moi potente, porque nós somos moi conscientes que 8M é un día que usamos as mulleres para poñer no foco en todo o que ten que ver coas nosas reivindicacións. Pero nós facemos da igualdade a prioridade os 365 días do ano. En concreto, a programación pro 8M incluirá ata unha trintena de propostas divididas en 5 eixos da axenda da paridade e na denuncia da infrarrepresentación das mulleres nos distintos eidos. Inclúe conferencias, exposicións, performance e o habitual despregue da pancarta no Pazo Provincial. Farémolo cunha treintena de actividades que aglutinamos en 5 eixos: na política, na economía e na empresa, nos medios de comunicación, no saber, na cultura, en campos como a universidade e a investigación. Ademais, atendendo á actualidade internacional, Carmela Silva aproveitou para amosar o rexeitamento da Deputación á guerra de Ucraína, lanzando unha reflexión: en toda a historia, ningunha muller liderou nunca un conflito bélico. Non hai ningunha guerra ao longo da historia que fora promovida por unha muller. E hoxe que estamos vivindo unha situación tan dura que nos ten preocupadas e ocupadas, nós, as mulleres, somos pacifistas. E a nosa loita, que é potentísima, sempre foi coa palabra e coas ideas, que é o único espacio onde pode haber confrontación.